Ola, moi boas a todos, son Juanma de Lares e estamos hoxe facendo unha visita a este edificio de obra nova en construción, aquí que seguro que xa coñecedes, pretiño de Rodeira. A que se debe esta visita? Pois principalmente para recordarvos as últimas vivendas que quedan disponibles á venda. Sobre todo, o único apartamento de 2 dormitorios que queda disponible na segunda planta e con estas vistas abertas e despexadas en 135.000 euros. Creemos un precio moi atractivo. A outra vivenda que nos parece tamén interesante, o último ático disponible de 3 dormitorios cas mesmas calidades. Todas as vivendas con garaxe na planta baixa, é dicir, acceso xa dende a rúa, rocho moi grande no soto -1, e todas elas disponibles para entregar no 2020, é dicir, en nada. Para máis información xa sabedes a través da páxina web enlares.gal, por teléfono no 986 ou vide pola oficina e vos informaremos encantados.